Territorio de Galicia, en Santiago de Compostela, unha vez concluído o escrutinio da votación para a elección de secretario xeral do PSDG-PSOE, a Comisión Electoral informa á Mesa do Congreso de que se produciron os seguintes resultados. Votos emitidos, 549. Votos nulos, 0. Votos en branco, 29. Votos á candidatura de José Ramón Gómez Besteiros, 520. Polo que queda elexido secretario xeral do PSDG-PSOE, José Ramón Gómez Besteiro, con 95% dos votos válidos. E para que así conste, esténdese a presente acta que asinan os seus membros. Simplemente recordarlle aos representantes da candidatura gañadora que presente diante da Comisión Electoral o antes posible as candidaturas aos órganos nacionais, Comité Executivo Nacional Galega, Comisión Nacional de Ética e Comisión Nacional de Control Económico. Ten a palabra o secretario xeral, José Ramón Gómez Besteiro. Moitas gracias, compañeras e compañeros. Moitas gracias. Non pasa nada. Moitas gracias, vos digo a todos, moitas gracias de corazón. A verdade é que estou emocionado. Estou emocionado, estou moi contento, estou moi satisfeito. Esas gracias que hoxe comparto con vos neste congreso, que, por certo, este congreso 12+1, non teño este congreso, o 13º congreso do Partido Socialista. Foi un bon congreso. Compañeras e compañeiros, moitas gracias. Grazas por compartir comigo un inicio dun tempo novo. E o gallá que este auditorio non tuvera portas, non tuvera paredes para que todas as galegas e todos os galegos puderan escoitar o que nós lles temos que decir, o que eu lles teño que decir. Hoxe comezamos a recuperar o futuro e toda esa confianza que depositastes en min, toda a forza que me transmitístedes, non só me produce gratitude. A vosa forza e a vosa confianza ante todo provócame entusiasmo, pero tamén responsabilidade. Responsabilidade a que respostarei con entrega, con traballo e con decisión ao fronte do partido. Por iso, hoxe, para mí non é o día solamente das promesas, sino que, como secretario xeral, é o día dos feitos. Esos feitos que comenzan hoxe. Asumo esta Secretaría Xeral non como unha loita co compañeiro Manel, para o que pido o máis forte e máis sincero recoñecemento. Tampouco asumo como sustituto de Pachi Vázquez, o que lle quero agradecer o seu labor a fronte do partido nos últimos anos. Gracias, Pachi. Bueno, eu presento ante vos e ante a sociedade disposto a facer do PSDG a única alternativa real de goberno fronte á dereita de Núñez Feijóo. Ese é o compromiso. Un Núñez Feijóo que ahora dice que é fillo das primarias tamén el.
Vos sabedes que non foi doado chegar ata aquí. Durante este último ano vivimos un intenso debate no que xurdiron diferentes maneiras de entender o presente e o futuro do partido. Algúns quixeron ver que estábamos rotos, pero demostramos que estábamos máis vivos que nunca, máis vivos que nunca. Quero darvos as gracias por participar na primeira consulta coa militancia que se fai neste partido. E gracias por facelo aínda con máis forza que nas últimas eleccións galegas. Esa capacidade de dialogar e de confluir en torno á construción dun novo proxecto colectivo xa é a nosa primeira victoria. Unha victoria que emana da razón máis pura que pode ter un partido, a decisión da súa militancia. Pero non nos podemos quedar aí. Temos que seguir apostando por esta corriente de participación da militancia para dicir que se acabaron as divisións, que non hai etiquetas, que non hai complexos neste partido. Hoxe é o día de pasar páxina tamén. E agora toca recuperar a ilusión e traballar para facer un partido forte, renovado e cada vez máis grande. Polo tanto, a primeira aposta nesta nova etapa debe ser elevar o nivel de compromiso e aumentar a nosa base social. Porque canto máis apoio academos e máis consciencia colectiva da nosa tarefa teñamos, máis preto estaremos da sociedade para volver a gañar a súa confianza. Sobre todo neste tempo, donde a cidadanía está indignada, sofre de orfandade política e desconfía das canles establecidas na representación institucional. Aínda que tampouco me extraña que a xente desconfía da democracia e do avance da democracia, cando o partido que nos goberna nin tan siquiera é capaz de condenar con contundencia a dictadura franquista. Non é capaz. Existe un alto grado de confusión incrementado en el último año por la profusión de siglas. Para superar esta desorientación del electorado, nuestro partido deberá desencadenar una actividad intensísima de información y formación. Habrá de estar en todos los lugares y que nos escuche todo el cuerpo electoral. Si queremos convertirnos en una alternativa real de poder, es necesario obtener un resultado tal que haga de nuevo inapelable nuestro liderazgo en la izquierda. No somos un partido electoralista que halague demagógicamente a sus electores. Somos un partido socialista que desea transformar profundamente la sociedad en una acción coordinada junto a la de todo el pueblo trabajador, por lo que tenemos que obtener su respaldo. Isto era o que dicíamos os socialistas no ano 77 nunha guía de campaña nas primeiras eleccións democráticas. Profusión de siglas. Profusión de siglas. Desorientación del electorado, alternativa real de goberno, política sin demagoxia, liderado da esquerda e defensa dos dereitos dos traballadores. Os retos son semellantes, pero as formas deben ser diferentes. Facer este exercicio de memoria pareceme moi ilustrativo para saber de onde vimos, o que somos e cara a onde nos diriximos. A transición foi un período de cambios e de incertezas. Pero un tempo, sin embargo, no que fomos quen de acadar compromiso, esperanza e afecto en torno ao Partido Socialista. A sociedade de hoxe tamén está en transición. E os nosos principios siguen vixentes. De nós depende que esta nova transición desemboque nun escenario ou noutro. Demostremos que estamos á altura dos tempos e que somos capaces de respostar ao nivel de exixencia da sociedade. Imos cambiar as formas de funcionamento do partido para facelo máis dinámico, máis democrático e máis transparente. Pero compre ser conscientes de que contamos cunhos valores que sempre serviron para forxar a base do éxito. Porque se buscamos razóns, é certo que pesan os 134 anos de historia, pero tamén pesa a bagaxe da transformación social e económica que os gobernos socialistas acadaron neste país. Pero a nosa verdadeira forza radica nos nosos ideais. Somos socialistas porque na vida, máis que sair primeiros na carreira, queremos que todos podan partir da mesma liña de salida. Eso é o que queremos socialistas. Este partido
Este partido, compañeros e compañeiras, é máis importante incluso que fai 30 anos. Superar esa crise de credibilidade comeza por creer en nós mesmos. Hai que abandonar e recuperar o entusiasmo, abandonar a resignación. Deixemos ao lado o resentimento e poñamos paixón e alegría no reto que temos por diante. Eu creo neste partido. Creo neste partido o que lle ten que ofrecer á sociedade galega. Un proxecto político claramente definido, baseado na igualdade, na xustiza social e na solidaridade. Por iso cumpre crear unha nova cultura de partido, dende a maneira de exercer o goberno ata o activismo de base. Pero eu quero tamén un partido con ambición, donde o éxito de Valdeorras, de Vigo, das Pontes, de Pedrafita, son tamén os nosos éxitos. E o éxito de todos os nosos alcaldes que foron capaces de resistir en momentos moi difíciles é o noso éxito. E o traballo de todos os compañeros que melloran resultados do partido dentro da oposición tamén son os nosos éxitos. Compañeros e compañeiras, o vindeiro éxito ven da man de recuperar o goberno nos próximos anos. Ese é o noso novo éxito que temos que acudir. E esa é a nosa cita a que non podemos rexeitar. E para iso hai que recuperar os espacios nos que sempre estábamos socialistas. Os espacios do tecido asociativo, os espacios de participación cotiás e dar sentido a que as persoas se volvan a comprometer con nós. A clave deste modelo de partido está na forza da militancia e na forza das agrupacións locais, de facelas máis modernas, de ser máis profesionais, de traballar en rede, de saber aproveitar o mellor da nosa xente. Eu non vos vou a propoñer empezar de cero, propóñovos empezar de novo, sumar dentro para sumar fora. Esa é a clave deste momento. Por iso eu quero deixar claro hoxe aquí, neste Congreso, que a miña viaxe ás agrupacións non foi un camiño de ida na procura dun debate ben interesante que tuvemos e ben bon e ben puro que tuvemos nas diferentes agrupacións. Será tamén un camiño de volta. Volverei ás agrupacións para traballar no seu fortalecemento, porque estou convencido de que a nosa recuperación ten que comenzar e vai a comenzar polos concellos nas vindeiras eleccións municipales. Estou convencido. A nosa realidade como partido vai moito máis aló do que son as cuestións orgánicas. A nosa realidade é a realidade da clase traballadora, que xa non é a mesma que fai 30 anos. Hoxe a clase traballadora son os autónomos que non acadan créditos para pagar as facturas dos seus negocios, os empregados públicos que teñen dificultade para chegar a final de mes, os mozos e mozas preparados sen ningunha expectativa de conseguir traballo, os pais e nais de familia que non teñen un salario que levar á súa casa, os pensionistas que se ven na obriga de manter a fillos e a netos neste momento. E esa clase media que deixa de selo por mor da crisis. Todas esas persoas a que se está a escapar o futuro. Eles e elas son os verdadeiros protagonistas do proxecto socialista. Non hai outros. Todas esas persoas son os protagonistas do proxecto socialista. Non nos esquezamos de que, por eles, temos a obriga de construir unha proposta de política útil, clara e definida para Galicia, que sexa recoñecida no conxunto tamén do Estado. Unha proposta que reforzará e que renovará a nosa identidade singular como partido galego, pero que quere compartir un rumbo común cos nosos compañeros de España. Un proxecto no que construamos Galicia desde cada concello, un proxecto galego municipalista, sí, a vanguarda da rexeneración democrática e, sobre todo, que loite contra a desigualdade. Compañeras e compañeiros, somos os protagonistas da terceira xeración do socialismo en democracia. Felipe sentou as bases do estado de bienestar. Zapatero ampliou o recoñecemento e a ampliación dos propios dereitos. E a nosa terceira xeración tócanos non só restituir ese legado socialista, sino tamén impulsar os cambios estruturais que o Estado necesita e que Galicia tamén necesita. O presidente Laxe comenzou a extensión dos servicios públicos para todo o país. O presidente Touriño, cando gobernaba, a economía galega estaba por riba da media española. Agora, o único que fai medrar a dereita de Feijóo é o paro, a débeda
e os mozos que teñen que marcharse fora a buscar a súa vida. A terceira xeración dos socialistas galegos tócanos frenar a dereita máis dura, máis insensible dos últimos 30 anos. Esa dereita que lle dá igual que os mellores anos de Feijóo coincidan cos peores anos dos galegos. Unha dereita disposta a determinar quen somos segundo a capacidade de pago, máis preocupada, por certo, de cadrar artificialmente as contas que de atender as necesidades das persoas. O plan de Feijóo para Galicia non é un plan de austeridade, é un plan de precariedade. É un plan de precariedade no emprego, no mar, no campo, na industria, no paisaxe, na lingua. E cada día que pasa, cada día que Feijóo goberna en Galicia, bórrase Galicia un pouco máis no mapa. Os galegos temos futuro. Traemos un legado, temos orgullo, pero sobre todo temos futuro. Ese é o que temos que loitar neste momento, recuperar ese futuro. Ese é o futuro que lle preocupa aos ciudadanos, a ansiedade e esa falta de futuro que hoxe non ven neste momento en Galicia nin en España. E por iso, os socialistas non imos permitir que o noso país siga soportando a un presidente que pretende ser irresponsable do seu propio desastre. Irresponsable do seu propio desastre. Galicia non pode esperar. O cambio de rumbo non solamente é urxente, é ineludible. Porque a Galicia de dentro de 10 anos estás a decidir agora mesmo, neste contexto de crise social e de crise económica, no que a política da dereita fai daño ás persoas. E, consecuentemente, a renovación do PSDG non pode ter outro obxecto que volver a ser útil á sociedade galega. Porque, mentras uns falan de soberanía e outros falan de reducir diputados, nós temos que responder aos problemas dos galegos. Problemas como o despoboamento ou o envellecemento, a desocupación do territorio, nos que estamos á cabeza de Europa. Fai 150 anos Galicia representaba o 12% da población de España. Hoxe representa o 5%. A histórica debilidade do sistema productivo galego, baseada basicamente no eido agrario, traspasouse ao sector industrial e tamén ao comercial, agravado moito nos últimos anos. Por iso, ademais da defensa da lingua, o territorio e a cultura, o galeguismo dos socialistas defenderá un sistema productivo propio que permita xerar actividade económica, recuperar a poboación, volver a crecer de novo como país e como pobo. Eu négome a que os socialistas sexamos meros receptores da impotencia para a cidadanía. Debemos abordar os verdadeiros retos que afectan a Galicia, eso sí, desde o compromiso, desde a coherencia e, sobre todo, neste momento, desde a responsabilidade. Non imos falar solamente do que a xente quere oír, sino que debemos falar do que a xente debe escoitar. E así eu estou convencido de que esa utilidade que agardan de nós ya podemos trasladar non solamente para solucionar problemas como o problema demográfico, pero sí para a procura dun modelo territorial, para recuperar o emprego, para revitalizar a industria, para fortalecer o sector público e tamén para defender a nosa lingua e a nosa identidade como pobo. Alfredo, como ves, temos retos e queremos compartilos. Non atoparás nesta auditoria ninguén que non lle preocupe España, e iso é bon, iso é moi bon. Pero tamén necesitamos en España que España se preocupe e se ocupe de nós. E eu creo que nese camiño sempre teremos no proxecto federal un respaldo e un acomodo. Galicia necesita. Vou rematando, compañeras e compañeiros. Sei a que nos expoñemos, e sei a que me expoño. Son consciente de que a dereita xa puxo fai tempo a traballar a súa maquinaria, non para rebater as nosas tesis políticas, sino para tentar prexudicarnos persoalmente. Algúns compañeros poderían falar moito disto. E eu digo vos que lembrade, cada vez que o Partido Popular nos calumnie, que sepades que iso responde a unha estrategia política para tapar as súas miserias. Esas miserias que toda España sabe e que toda Galicia coñece. Hai tempo que a dereita desterrou
a política como medio de acadar o goberno, e iso todos o sabemos. Pero lembrade tamén que unha dereita enchida de poder non só é soberbia, sino que tamén é torpe. E nós con traballo, con responsabilidade e, sobre todo, con política, seremos quen de facer que tropece. Así que ante cada problema, nós unha solución. Ante cada paso atrás, nós dous adiante. Ante unha dereita sen vergonza, nós esquerda sin complexos. Con temperanza, sen ansiedade, pero con firmeza e con decisión. Por iso propóñovos a traballar para poñer en marcha este enorme reto colectivo que temos por diante. Amigos e amigas, eu conto con vos. Contádevos comigo. Moitas gracias, amigos. Volve o PSDG.